Que levante a man quen saiba que son as xaneiras. Buena pregunta. Bueno, vexo que hai bastantes respostas positivas, algunhas que non tanto, en calquera caso, a que xa saibades o que son, imos explicar un poquinho máis acerca do celo das gatas, da época en que buscan chico. Ui, ui, ui. Se para ti os teus animaliños son tan importantes que o que síntese que forman parte da túa familia, este da túa canal en YouTube, a de Guillermo Campos, veterinario de familia. Pois mirade, en xeral os animais, entre eles, pois eso, tanto as cadeliñas como as gatiñas, solo buscan chico cando as súas hormonas se lle indican. E isto é bastante diferente en función das especies. Entón, por exemplo, nas cadelas, basicamente teñen 2 celos cada ano, que típicamente empezan cando teñen por aí 8 anos... Perdona porque non sabe o que se dice. 8 meses de idade. E, bueno, dura 20 e tantos días, teñen... Pero receptivas de poder aceptar ao macho, ao mellor son 3, 4, 5 días nada máis, que típicamente están na segunda semana. No caso das gatas, elas poden ter o celo a partir de que teñen 4 ou 5 meses e o celo sucede cando o número de horas de luz do día aumenta. Por eso, a partir de finais de decembro, as gatas empezan a ter o celo e en xaneiro, a maioría das gatas, pois está manifestando o comportamento de celo. Pois miañan moito, están así como moi cariñosas, revolvense moitos polo chan, bueno, creo que todos os que temos tido gatas xa conocemos bastante ben como ese comportamento. E claro, tamén intentan escaparse ou conseguir chico de alguna maneira. Así que hai que ter un cuidado especial. Que pasa na época en que aumenta o número de horas de luz do día? É que resulta, inciso. Un momento. Temos unha hormona que se chama melatonina que o corpo produce cando non hai luz. E iso é a maneira que ten o organismo de asustarse ás diferentes épocas do ano. Entón, nas gatas fai que teñan o celo xusto cando o número de horas de luz do día aumenta. A luz artificial pode distorsionar isto un pouco, pero en términos xerais as gatas empezan a ter o celo así no inverno e paran mediado verán. As gatas, cando teñen o celo, non ten unha duración determinada como das cadelas, senón que, en caso de que topen un macho e se crucen, o celo ao día seguinte desaparece. Se non hai cruzamento, pois pode durar no entorno dunha semana. E hai gatiñas que durante a época en que teñen o celo pois están unha semana, paran 2 ou 3 días, volven a empezar, teñenos a cabeza eso, que nos retumba durante meses, de outras gatiñas que teñen os celos, pois o que sei, cada varios meses, ou mellor teñenche 2 ou 3 unha temporada de celo, nada máis. Aquí, isto é importante, porque nas gatas que viven dentro de casa, pois ter o celo, pois pasa a ser unha cuestión de benestar, tanto para a propia gatiña como para os propietarios, porque, bueno, isto de pasar a noite miañando que parece que estés chorando un bebé, pois faise pesado e a gata pasa un estrés importante. Entón, se ten uns celos suaves, ten poucos, podemos ter unha gatiña en casa sin esterilizar, pero se os celos son tremendos e son prácticamente ininterrumpidos, é que é unha paliza para todos. Buah, estoy hecho mierda, tío. Aquí tamén queremos facer unha acotación, que en xeral nas cadelas, se non temos interés en que se xan mamás, as recomendacións xeral esterilizadas porque o risco que teñen de ter tumores de mama ou infeccións da matriz é altísimo, de máis do 50% entre as dúas cousas, andando o tempo, de maneira que é mellor esterilizalas de novas de maneira programada que de adultas, pois dunha infección que se non a operas pode ser mortal, bueno, de feito tende a ser mortal, ou de un cáncer. Entón, nas gatas o perigo de que esas cousas sucedan
é moi inferior, e, bueno, podemos balancear risco-beneficio, hai que ter en conta que se os esterilizamos vai ser máis difícil mantelas no seu peso ideal, e a obesidade tamén é unha enfermedade que é moi frecuente en gatos que viven no interior das casas. Xa, para gatas que teñen acceso ao exterior, a recomendación é, salvo que queiramos que críen, pero non neste momento, entón podemos usar tratamentos hormonais para que non teñan o celo agora, a recomendación é esterilizar. Todos os gatos que saen ao exterior teñen que estar esterilizados, senón o que imos ter son niñadas de gatiños que nos los traen cando xa son ariscos. Menudo lío. E que son difíciles de dar e de convertilos en animaliños cariñosos de familia como a todos nos gusta. Bueno, se tedes dúbidas e queredes saber máis sobre este tema, comentárnoslo na caixa de comentarios. Se vos gustou o vídeo, agradecemos moito o like. Se vos gustan en xeral os temas que tratamos en Veterinario de Familia, pois suscribidevos á canle. E pouco máis, que as vosas gatiñas teñan unha vida feliz. E se temos que axudalas nese sentido, neste aspecto, pois xa sabedes que tedes o voso veterinario de familia ou o voso veterinario de sempre para que vos aconselle e vos axude. Biquiños a todos. Chao.